A sanidade pública tamén está en alerta na zona de Muros Noia. Dende o BNG denuncian recortes que afectan a atención primaria e o servizo de urxencias e exixen medidas inmediatas á Xunta de Galicia. A sanidade pública no Barbanza e nas contornas de Muros e Noia continúan en deterioro. Segundo denuncian os voceiros do BNG, os centros de saúde de Noia, Muros, Porto do Son, Outes, Lousame e Mazaricos presentan falta de profesionais e listas de espera crecentes. Non hai ningún centro de saúde en ningún dos concellos da comarca que teña cubertos ao 100% o seu personal médico, o seu personal facultativo e as carencias incrementanse cada ano que pasa. E temos coñecemento, últimamente, aínda de novas carencias. A ese mal estado ao que aludía o portavoz municipal do BNG en Noia, a ese mal estado do centro de Noia, poderíamos sumar calquera outro, como pode ser o de Porto do Son, que levamos tantos anos reclamando, que levan tantos anos prometendo e que sigue aínda no limbo da Consellería de Sanidade. Ou, por exemplo, as deficiencias gravísimas que existen tamén no Centro de Saúde de Mazaricos. Hai carencias de médicos de familia, pediatras, matronas e incluso fisioterapeutas. Algúns servizos como pediatría ou urxencias foron centralizadas no PAC de Noia, saturando aínda máis o servizo. Non é normal, ou polo menos a min non me parece normal, que se tes unha doenza, se te encontras mal e queres ir ao teu médico de cabeceira, teñas que, con sorte, esperar cando menos 15-20 días. Isto é o que está acontecendo agora mesmo en Noia. Estamos falando de falta de profesionais de forma recorrente. Agora mesmo, polas últimas informacións que temos desde o persoal, falta unha médica pola mañá, pero, claro, isto é unha situación que ao final os problemas dunhas localidades, vimos ver que os problemas están, pois, como digo, en toda a comarca, todo o país, e os problemas de todas as localidades terminan por ter influencia en municipios como Noia ou en municipios que acollen os recortes en outros centros de saúde. Así mesmo, a comarca conta cunha única ambulancia medicalizada, insuficiente para unha poboación que supera os 50.000 habitantes. O novo centro de saúde de Noia, anunciado fai anos, segue sen proxecto definido e as condicións do actual edificio son deficientes. Temos levado ao Parlamento a petición ao Parlamento Galego a petición do reforzo precisamente do PAC de Noia e, evidentemente, o tema das ambulancias. Démonos conta que estamos a falar dunha comarca que supera os 50.000 habitantes e siguen mantendo unha única ambulancia. Cuestión que para nós é absolutamente inadmisible, porque, efectivamente, se a ambulancia a temos, por exemplo, na outra punta da comarca, como pode ser no concello de Mazaricos, se ocorre algo na parte máis cercana a Noia de Porto do Son, pois evidentemente esa ambulancia ou non está porque está utilizándose ou non chega a tempo e logo pasan cousas como as que leemos todos os días na prensa. A situación non é puntual, os recortes e a escaseza de profesionais repítense en toda Galicia, co que se deteriora a atención hospitalaria, aumentan as listas de espera e sobrecárganse os servizos de emerxencias. Nos o que lle exiximos ao Partido Popular é que faga un xiro de 180 grados nas súas políticas sanitarias, que aposte pola sanidade pública, que destine orzamento para a sanidade pública e non para a sanidade privada e que poña todas as medidas necesarias para reter as profesionais que estamos formando a día de hoxe no sistema sanitario galego e para desenvolver todas as carteiras de servizos e que todo isto redunde nunha mellor asistencia sanitaria para a poboación. Por todo isto, colectivos e partidos políticos convocan unha manifestación en Santiago este domingo para reclamar á Xunta un cambio inmediato de política sanitaria e reforzar a sanidade pública.